comecé a participar e mantívenme, porque tamén hubo momentos de esa reflexión de si seguir ou non, mantívenme porque dime de conta de que en realidad Unidas en Común era un proceso completamente diferente ao que podría ser a política tradicional. Para comezar, e algo esencial, é que, e unha metáfora que emprega moito Miguel, ¿no? Miguel Doval, é que como cando chegas a un restaurante e a carta está pechada, ¿no? Danche a escoller entre 3 ou 4 platos e non podes sair dai. ¿No? Pois Ourense en Común tiña a carta aberta, ¿no? Era a posibilidade, por fin, de poder construir algo ex novo. ¿No? E algo que tamén é digno de mencionar e é un verdadeiro orgullo, ¿no? Onde se prima as boas formas, o falar, o entendemento, o consenso, ¿no? Sempre o consenso por riba de outras fórmulas de imposición, e iso tamén é diferente, ¿no? A outras formas.